Pasado Gardosil, agora mansas, coa súa forza formaron os canóns nos que medran as privilexiadas vides das que sae o viño que poderás degustar na 35ª Feira do Viño de Amandi. Achégate ata Sobeiro 28 e 29 de marzo e poderás gozar da nova colleita dun viño único e dunhas paisaxes sen igual. 35ª Feira do Viño de Amandi. Estás invitado. A voceira do Grupo Provincial do Partido Popular na Deputación de Lugo, Elena Candia, mantivo pasado venres unha reunión con alcaldes e voceiros dos concellos do Partido Xudicial de Chantada para estudar a presentación dende as administracións locais de reclamacións para que a Deputación liquide as débedas contraídas cos concellos en materia de servizos sociais. A reunión celebrouse en Monterroso e nela participou o deputado polo Partido Xudicial de Chantada, Fernando Pensado, así como o presidente desta formación en Chantada, Javier Rodríguez Medela, e o alcalde de Taboada, Ramiro Moure, entre outros. Os populares falaron dunha falta de colaboración da Deputación cos municipios e de incumprimentos en servizos sociais, dende que en 2012 o organismo provincial se negase a apoiar maioritariamente o financiamento do SAF básico. Segundo os populares, no 2012, 2013 e 2014 a Deputación deixou ao descuberto nunha media anual aproximadamente o 84% do servizo de axuda no fogar básico. É dicir, aportabas un de cada 16 euros do servizo, obrigando, segundo apuntaron, aos veciños e aos concellos a cubrir o custo do SAF. Candia apuntou que agora existe unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia na que desestiman íntegramente os argumentos da Deputación para incumprir cos municipios. Con isto, o Grupo Popular Provincial reivindica que se liquiden as débedas contraídas cos municipios dende 2012. No conxunto da provincia estiman que se trataría duns 10 millóns de euros. A Deputación vén de aprobar unhas bases do Servizo de Axuda no Fogar para 2015, cuxa contía segue a ser insuficiente para os populares.